Son os anticuarios que participaron na última edición da Feira de Artesanía e Antigüidades da Ponte Nova. Os mesmos que volverán este ano cos seus mobles, obras de arte, libros e outros obxetos de valor. Por primeira vez repiten todos os anticuarios que viñeron na edición pasada. Eu creo que iso é un dato a ter en conta, basicamente porque eu creo que non lles foi mal, porque senón non repetirían, é a parte que se encontran a gusto no pueblo. Na Praza dos Fornos comezaron os preparativos para darlles a cubillo na carpa que ocuparán durante a Ponte da Inmaculada. 30 artesáns e 30 anticuarios que virán desde distintos puntos da geografía española, desde Portugal, incluso Francia, hai xente que ven de Francia e do resto de España, de Asturias, Cataluña. O seu carón os artesáns que, como é habitual, amosarán o seu labor na Casa da Cultura. Contamos con obradoiros en vivo, con talla en madeira, con cestaría, con forxa de ferro, con algunha olaría. Coincidindo coa feira, terá lugar a segunda ruta en Vespa pola senda do tren mineiro, este ano con afán reivindicativo. Se volva a poñer en valor esta antigua senda verde, esta antigua ruta mineira, porque creemos que é de vital importancia para o noso concello, para Trabada, para Santirso de Abres e para Ribadeo, porque é un nexo de unión entre estas localidades que sería moi importante de cara ao turismo. Para a organización da feira, o Concello conta coa achega de 5.000 euros do Plan Único da Deputación e dos hostaleiros, que, por certo, xa teñen case completa a reserva de prazas de aloxamento para a vindeira semana.